dedican a película, a cidade, co mar. A min ese arranque mariño, ca Rosa dos Ventos, pareceme que tiña que empezar, tiña que ser. O tomo así, ¿no? Como un acto de amor, de amizade, de admiración, no sentido que ten a admiración de mirar xuntos, non? O que estamos facendo aquí, non? Ahora estamos todos admirando, non? Porque miramos a, non? A carón un dos outros, todos xuntos, e somos capaces de celebrar, non? Me parece que fixeron un traballo bo, porque eu vou ser o primeiro en felicitarlos, non? Bueno, tamén estamos abertos ás críticas, porque é do que máis aprende. Entonces, porque as felicitacións, ademais, agora estamos en época delas, xa son demasiadas, non? Felices. Entonces, pero penso que fixeron un traballo que foron ao centro de gravedade, porque eu cando vin fai uns días o primeiro pase que deron para mí na casa de Xosé Eulogio, eu vin a película e dixenlle: o corpo central é como unha pedra que cae nun pozo. Foi a sensación que eu tuve, non? O sea, a parte central, o corpo, non? O nudo do documental, non? Eu a sensación que tuve eso de razón de peso, non? Algo, unha densidade, non? Sobre todo nunha época tan de pesiglas como esta, non? Onde todo é tan así como coyuntural. Pois pareceume un agasallo grande de poderlo compartir con todos vosotros, é un luxo enorme. Bueno, daros as gracias a todos, sobre todo aos tres, non? Porque ademais que eu vinos traballar, son tres mosqueteros, van como unha peza, o sea, é que facemos esto, sí, vale, non se pisan uns outros, non, vanse buscando o apoio que necesitan, non? Como si as zonas onde un ten lagoas, o outro ven a dar o apoio. Fan un trío que bo. Eu, se queredes facer máis películas, aquí me tedes. Bueno, e agora para romper a cousa, aproveitando que está aquí Saber Sabane, pois me gustaría saber da tua opinión do que acabas de ver. Home, a min gustoume moito e actuaches moi ben aquí. Bueno, sabedes quen é Xavier Seoane, sae na película. Bueno, a min parece un traballo moi serio, moi honrado, moi emotivo, que enraiza moi ben con iso, e que quedan unhas imaxes túas persoais moi interesantes. E cando faz esa digresión de Ballesteros, dixo, ui, por onde vai? Pero logo vai crescendo, e a verdade é que queda un momento que fixeron ben de prolongalo, non? Porque, ui, puxen cortalo, pero non, vai gañando. E claro, é moi difícil sintetizar nisto dunha vida tan complexa, tan rica, unha arte tan variada como a túa, estiveches en moitas cousas, e eu creo que o mereces e que é unha satisfacción e de agradecer o que fixeron eles por ti, porque a verdade, eu dicía hoy, foron tempos duros, agora hai moita nostalgia por moita xente dese pasado que, polo visto, creen que foi moi interesante. Os que o vivimos temos outra sensación, que houve que loitar moito, e a nos tocounos moito no ámbito cultural. Non foi doado, e a verdade
tanto él como os compañeiros naquel momento de Ángeles, as persoas que participaron, estaba Taxis, todos con tanto entusiasmo, pois que realmente foron unhas persoas moi xenerosas, que arriscaron moito, que tiveron moita valentía moral para enfrontarse a unha situación histórica, cultural e social que era verdadeiramente lamentable. E eu creo que de alguma maneira pois se chegou a unha certa Ítaca, que se non é un paraíso, polo menos mellorouse moito, que garanta que hai creacións como esta que acabamos de ver. Nada máis, parabéns a todos. Ángeles Penas, que tamén intervén na película. Bueno, tamén quero decir que Eva Veiga chamoume fai un rato, que está con un problema nos bronquios, tuvo que ir ao hospital, disgustadísima de non estar aquí con nós, que pediume de que a disculpedes, porque Eva é un encanto, a voz esta luminosa que ten unha, vai como as ondas, eu agradezo, porque é unha luz. Incluso esa metáfora, cando fala da miña pintura, fala dun peixe que quere romper as artes, non, para liberarse, para facer furados nas redes, para non respirar. Aí me parece que é unha metáfora que eu entendína, non? Pois pola ansia de liberdade. Bueno, e Ángeles, que é unha poeta, compañeira, crítica, de estar moi apegada á realidade, a todos nós, sempre estuveches codo con codo, pois creo que a túa opinión do traballo que fixo esta xente... O traballo pareceme fantástico, pero primeiro dicir que queda claro que ti tes alma de poeta e ollos de pintor, e que o traballo soubo recoller perfectamente toda esa efervescencia tamén, toda aquela movida que vivimos, que, bueno, que surgiu no 68, entón estaba na universidade, e fomos moi rompedores, incluso arriscando moitas veces, bueno, pelo menos o creto das que non gobernaban, non? Entón, nada, felicidades para ti, para o autores do vídeo, e nada, que disfrutedes deste momento irrepetible. Bueno, agora, se alguén quere facer alguna pregunta, algún comentario, aproveitade que estamos atentos. Ben, Chaco. Bueno, estou feliz de estar aquí, estou feliz de ver este documental. Feliz. Coñecémonos desde o ano 75. Javier. Houbo cambios, polo cambio. Tamén, para mí, houbo Sí, cambios polo camiño. Pero mereces isto porque fostes un pilar importantísimo nos nosos anos 75, 80, 85. Eu viví todo eso cerca, perto de ti. Estou encantada e quero ver máis cousas. Gracias. Sí, bueno, eu esa época vivina, non? Pero a verdade é que non renuncio a nada, porque a vida ao día de hoxe me está metendo en problemas que teño que estar moi atento, ao que estou vivindo, pero moi atento. Estou nunha exigencia do aquí e agora que é máis que eu non podo permitirme o luxo xa de pensar nos 80, nos 90. É que estou respirando día a día. E tamén o menciona o documental
documental, quero dicir que é unha parte importante do documental. Sí, hai unha trayectoria, pero sobre todo hai un presente eterno, non? Que é onde chego a decir eso, non? De que non morremos, non? De que facemos un corte de mangas a morte, non? E un mato a morte, todo eso me quedou moi ben, saiu me da, mano, veo conto de Ballesteros que é o ensayo de Tempo e Vinganza, non? Que é un ensayo maravilloso, é unha reflexión sobre o tempo que xa fixo outra xente tamén, por exemplo, Leroy Burhan ten un libro chamase El espíritu, el alma del mundo, un libro de Leroy Burhan, onde tamén fala deste tempo cíclico, non? Que é o tempo dos contos, é o tempo eras unha vez, ese tempo, non? Eras unha vez. Non é este tempo asasino de guerras, bombardeos, non? Porque desayunamos todos os días, non? Que nos está arrasando, que nos mata, un tempo que non está a colaborar, é un tempo que nos obriga a ir contra a corrente, non está a favor, non nos dá as colleitas, non nos dá o mosto, non nos deixa ir ca levedación do pan e a fervedura do viño. É un tempo que vai en contra, un tempo moderno. Que además, curiosamente, que isto Anxo observaba moi ben, cando Hamlet aparece esta noción do tempo, non? O tempo está desencaixado, na muralla de Elsinore, non? E precisamente en esta época, cando aparecen os reloxos, non? As máquinas, non? De contar o tempo, non? Onde aparecen os primeiros trebellos, non? Do tic-tac, non? De facer un tempo concreto, non? Cando o tempo era abstracto, era un tempo, sabe, moito máis, é un tempo concreto, un tempo de tic-tac, un tempo de irnos limitando, non? Cada paso que damos é un paso cara ao fin, cara a morte. Cando o outro tempo é un tempo onde todavía pode un respirar e medrar, non? A soñación, o desexo. Entón, eu penso que perdíme xa me tempo. A ver, máis cousas que estades aquí os amigos. Xavier, sí. Non? A ver, é que falas do tempo actual, que claro, que é un revulsivo, que hai moitísima violencia, que é verdad, que é unha sensación de opresión, de agobio, de non respirar, que, digo, eso, ti tes esa sensación, non? Sí, eu teño a sensación que o tempo moderno, o tempo da edade moderna é un tempo destructivo, non é un tempo que este a noso favor. Non é un tempo instructivo, é un tempo destructivo. Eu creo que esa sensación a temos moita. Sí, sí. Eu me pregunto que despois dos anos que eres un neno, bueno, 72 anos é todo de nada, pero despois de todo o vivido, dos anos que pasaches, de que houve cousas tamén, quero decir, porque aquí hubo unha represión, unha dictadura, ti pensas que quizá ahora mismo sea no momento que peor estamos? Pensas que... No. Bueno, os seres humanos, eu penso que os procesos de civilización tamén son ciclotímicos, non? Sí, teñen momentos de apogeo e de afundimento, non? Eu penso que o momento que estamos vivindo, creo que isto é unha conversa que tuve con él cando falabas, non? Da negritude desta época, non? Da falta de luz, da falta... Porque, por exemplo, é moi curioso, como algo observable, non? Que nunca o ser humano tuvo o coñecemento a súa disposición tan claro, tan diáfano como nesta época, non?
desde a orixe hasta o destino, incluso, non? Decía o anillo de Higgins, decía o Inclán, o que sabe de onde ven, sabe a onde vai, non? Entonces, ao mesmo tempo de ter toda esta información disposta, non? Con transparencia, sin embargo, nunca o ser humano nunca estuvo tan aferrado a non saber, aferrado a ignorancia, non? Polo medo a complicarse a vida, polo medo a adquirir responsabilidades, o polo coñecemento é unha responsabilidade, claro. No momento que sabes, non podes quedar, entendes? Allego. No momento que sabes, o paso seguinte é o compromiso. Entón, natural. Entonces, claro, entonces aparte, ese medo, ¿no? Ese medo a morte, que é un medo a vida, que é un medo a saber, ¿no? A conocer. Entonces, pero ao mesmo tempo nunca, porque hasta aí 2 días nos contaban antes de Copérnico que a Terra era plana, que o Sol daballe voltas, o sea, que o primeiro día separou a luz das tinieblas, o outro día que estaba aburrido quitoulle unha costela aquel que estaba aburrido tamén e fixo unha señora, bueno, todos eses cosas, no, xa sabemos agora, sabemos Galileo, Copérnico, Newton, Einstein, a relatividade, non? Sabemos pouco todo, Darwin, temos unha noción, non? Do orixe da propia natureza, de quen somos, non? Pero, sin embargo, hai xente que non quere saber, hai unha inmensa maioría, non? Aferrada a non querer, está máis cómodo, ignorando. Entonces, isto é curioso, non? Cando non había a oportunidade de saber, porque non estaban os coñecementos dados, os datos, había oferta, entonces había demanda, a xente quería saber. Había nigromantes, había bruxas, había xente que preguntaba por os caminos, había teatro, todo o mundo quería saber. E agora que están os datos, non quere saber nin Dios. O sea, é moi estas paradoxas da vida. Veñas. Seguimos. Eu estou moi cómodo. Negacionistas. Sí, estou moi cómodo. E podedes facer unhas preguntas aquí tamén os cineastas, Bueno, hei de dicir que o documental gustoume moitísimo. E que a entrada, o inicio, a Rosa dos Ventos, e que non me quero gastar sin decido, os tres. E así, a costa da nosa Coruña, máis ao rompente do mar, que, bueno, para mí pareceume, vamos, fermosísimo, fermosísimo. Non pudo facer, non puderon facelo mellor, o inicio. Que palabras máis bonitas. Xa quedamos enganchados, eu creo que todos quedamos enganchados, xa. Moi ben, moitas gracias. Que felicidades. Sí. Bueno, se va a volver a repetir el 29 de enero en el CEGAI, a las 8:30, e aí es un cine, porque moita xente aí pues, quedou fora, non? Porque non esperábamos este aluvión, pero claro, con este aluvión tiene que haber este aluvión. Quedou moi pequeno o local. Quedou pequeno, pero o 29 de xaneiro ás 8:30 aquí en el CEGAI, na calle Durán Loriga, o volvemos a repetir. Por certo, tedes aquí en esta habitación o cadro. Si queréis verlo, empezar a verlo, podedes sacar fotos en él, como si fuera un... Eso foi un detalle que me pediu o seu blog. Se poderas traer o cadro para que estuvera ali con nós o día, está neste cuarto de aquí. O que dixedes e o queredes. Non te metedes moito, isto non está fresco ainda,